Dende hoxe, os máis de 500 alumnos do IES Ánxel Fole de Lugo xa poden organizar o seu día a día na súa propia axenda da igualdade. Unha iniciativa elaborada por eles, alumnos de segundo bacharelato e tamén os actuais alumnos de terceiro da ESO. A intención é que reflexione sobre o tema, visibilizar o problema e logo facelo visible, concienciar a máis xente. Por iso a xenda é como un instrumento, esa finalidade, non? Que outros compañeros tamén reflexionen sobre a temática. Porque esta iniciativa, ademais dun organizador, é un pequeno xesto na loita contra a violencia de xénero e o machismo. A Deputación de Lugo estivo a carón deste centro e facilitou a súa publicación. A Deputación de Lugo colabora coa impresión, asumindo os costes de impresión destas axendas para que todos os alumnos podan disfrutalas. E ademais é algo pois moi fermoso tamén porque recolle o traballo que durante un ano alumnos e alumnas deste instituto desenvolveron con diferentes iniciativas a prol desa reivindicación da igualdade e do que a normalidade social, que nos relacionemos, que nos tratemos entre nós como persoas. A axenda presentouse na semana na que se celebra o Día contra a Violencia de Xénero, unha loita na que o Concello tamén participa. É un problema que se combate con educación, que se combate desde a formación, inculcando os nosos nenos e nenas e, polo tanto, que desde un centro educativo esteñan concienciados, e non só concienciados, sino que materialice con xornadas, como veñen realizando, coa elaboración desta segunda axenda, desde pois, as aulas, a verdade é que é unha satisfacción tremenda. Eles, ao final, o que buscan é ser parte. A min gústame, porque así sei que unha parte tamén de min está na axenda. Ademais, poder colaborar para o instituto, pois tamén é algo que a min me agrada. Tres anos desta axenda que dá inicio unha semana chea de citas que loitan contra a violencia de xénero. O venres será un dos actos centrais desta loita. Os alumnos da Escola de Imaxes Son da TIC volven a organizar o Camiño contra as Violencias, unha iniciativa que partirá do centro ás 11 da mañá e rematará ás 12 na Praza de San Marcos. Nela pode participar toda a sociedade.